demora. Moitas grazas por asistir desta conferencia de imprensa de Queremos Galego, a plataforma unitaria que agrupa máis de 700 entidades do máis diferente tipo, que o único que defendemos é que a nosa lingua teña o tratamento que merece como lingua propia de Galiza e que desde as institucións públicas, nomeadamente desde o goberno galego, pois se desenvolvan as políticas de promoción do noso idioma, que é realmente cumprir os consensos nos que todas e todos participamos desde hai 30 anos, os consensos de que o noso idioma ten que ser recuperado, restaurado nos máis diferentes ámbitos. Recordemos que a plataforma Queremos Galego xurdiu unha vez que desde a Xunta de Galiza, presidida por Alberto Núñez Feijóo, se tomou unha serie de medidas de desmantelamento real da oficialidade da nosa lingua nos diferentes ámbitos. Vémolo na administración, cando a primeira medida por vía de urxencia foi quitarnos dereitos aos falantes de galego para que a hora de acudir á administración pois teñamos máis dificultades a hora de poder ser atendidos no noso idioma. Vémolo nos medios de comunicación, cando se asfixian os medios de comunicación que utilizaban libremente a nosa lingua, e como están pechando como nun dominó ante a asfixia e mínimo desatención, pero na realidade que son políticas de asfixia, cara medios como Vieiros, Gaceta Nación ou agora a edición impresa de A Nosa Terra, como pensaba tamén Margarita Ledo, que foi a primeira directora dese medio unha vez que se restaurou tras a ditadura. E vémolo tamén, efectivamente, nun ámbito fundamental que é o que centra tamén hoxe a nosa atención, que é o ámbito do ensino. Lamentablemente, o goberno galego, facendo ouvidos xordos ás demandas da sociedade, promulgou de forma unilateral, como sabemos, un decretazo contra o noso idioma que agora mesmo está a causar o caos realmente, porque é unha situación caótica de comezos de curso nos centros de ensino. O caos é a preocupación máis profunda no conxunto da sociedade, nas persoas que teñen sensibilidade cara a nosa lingua, mas en particular tamén nas familias que ven como agora se imposibilita, como nunca, a posibilidade de que se poida acceder a un ensino no noso idioma. Tiñamos uns primeiros datos que falaban dunha desproporción inmensa entre a cantidade de xente que quere que os seus fillos poidan ser escolarizados en galego na educación infantil neste curso escolar e a realidade de como é a situación das aulas de educación infantil no curso. Mas agora que comezamos a levar xa levase pouco de curso escolar, pero as primeiras prospeccións que realizamos desde a plataforma Queremos Galego no conxunto dos centros de ensino, o que nos demostran é que a realidade é que dista moito do 50% o ensino real en galego nos nosos centros de ensino, nas diferentes etapas educativas. A situación en educación infantil é clamorosa de desgaleguizadora, de falta de presenza do noso idioma, pero en primaria, en secundaria, que son as primeiras prospeccións que realizamos desde a plataforma Queremos Galego, a situación é tamén máis que preocupante. Dista de estar nesa porcentaxe do 50% que nos venden de forma propagandística. Ante esta situación é máis necesario que nunca facermos un chamamento contra a prohibición. Este é o chamamento fundamental desta conferencia de imprensa, un chamamento contra a prohibición do galego no ensino, que o profesorado saiba que continúa a ter o apoio da inmensa maioría da sociedade galega se continúa a impartir as aulas na lingua propia do noso país, se continúa a impartila mesmo naquelas materias que están prohibidas por este decreto contra o galego, mesmo en matemáticas, física e química, en tecnoloxía, porque non pode ser que o galego sexa a única lingua prohibida do Estado español, a única lingua na que se proíbe a docencia de algunhas materias no ensino en todo o Estado español, algo que non acontece en ningún outro lugar. Este verán, dicía Alberto Núñez Feijóo, acompañado de Francisco Camps, que en Valencia e en Galiza, que eran dous lugares onde había liberdade lingüística, que xa é cinismo, verdade? Falar da prohibición, vendela como liberdade lingüística. Mas lembremos, en Valencia o 35% dos institutos imparten todo o ensino en catalán. O 35% dos institutos. As familias que queren que os seus nenos e nenas estean escolarizados en catalán ou en zonas catalán falantes de forma normal, teñen o ensino en catalán.
En ningún outro lugar do Estado español se produce unha situación como a que está a producir actualmente no noso país e contra a nosa lingua. Entón facemos chamamento ao profesorado e tamén facemos un chamamento ou unha mensaxe, enviamos unha mensaxe de apoio ás familias que queren que os seus fillos e fillas tamén aprendan en galego, independentemente de cal sexa a súa lingua de instalación familiar, non? Que saiban que desde logo van ter o apoio da plataforma Queremos Galego no momento en que, por exemplo, decidan que os seus fillos e fillas pois solicitar no centro teñan o material educativo en galego. Recordemos que fronte a tanta propaganda, a pesar de tanta propaganda, a realidade é que nos centros de ensino non se está, desde logo, nunha situación do 50% de ensino no noso idioma, sen unha porcentaxe máis ben preocupantemente contraria ao que pode ser os mínimos para garantir que os nenos e nenas teñan competencias educativas competencias comunicativas tamén no noso idioma. E por último, desde a plataforma temos que subliñar unha cuestión, a pesar, ou máis ben dúas cuestións, non? A pesar da manipulación que hai desde a Xunta. A semana pasada víamos dúas noticias manipuladas que claman ao ceo. Por unha banda, o conselleiro de Educación, que nunha entrevista nunha viaxe en Bruxelas, dicía que este decreto contra o galego ten o visto e prace das institucións comunitarias. Temos que subliñar desde a plataforma Queremos Galego que é mentira. Que non houbo ningún posicionamento, nin entrevista pública, nin comunicado de prensa por parte das institucións comunitarias de respaldo a este decretazo. O único respaldo que a Consellería tentou vender como se fose das institucións comunitarias é dunha eurodeputada do Partido Popular Europeo. Dunha eurodeputada do Partido Popular Europeo. Pois, en segundo lugar, a segunda manipulación grave que tivemos que padecer a semana pasada é como presentaron un auto do Tribunal Superior de Xustiza de Galiza, un auto que se ve na súa literalidade o que di é que o Tribunal necesita máis tempo, non é que non entrará no fondo do asunto cando emita unha sentenza, e que aí verá cales son os indicios de ilegalidade do decretazo. Desde o Goberno e tamén desde os medios de comunicación públicos, lamentablemente, non? Aí ante o dedo gobernamental, iso hai que lamentalo, non? Que decir, a Radio Galega e a TVG, pois repetíase, non? Que este decretazo dabas a entender que era unha sentenza e non un auto, e dabas a entender que o tribunal non vía indicios de legalidade, cando iso simplemente é o que di a nota oficial da Consellería, non o que di en ningún punto este texto do auto emitido polo Tribunal Superior de Xustiza de Galiza, non? Un auto onde se sinala efectivamente que o tribunal só entrará en profundidade cando emita sentenza e ademais indica unha cuestión moi importante, non? Que si existiría indicios ou razóns fundamentadas para suspender este decretazo no caso de que se chegue a expedientar a un profesor ou unha profesora por impartir as aulas en galego.